A organización da Feira do Viño do Ribeiro, formada polo Consello Regulador e o Concello de Ribadavia, vende convocar o concurso de cartéis para seleccionar o que vai representar a edición número 63 da Feira do Viño do Ribeiro, que se celebrará do 1 ao 3 de maio de 2026. A proposta que resulte gañadora do concurso será premiada con 1.000 euros. A Feira do Viño do Ribeiro busca un cartel que faga alusión á denominación de orixe Ribeiro e á súa gran posta de largo, aludindo á renovación, o rexurdir e á reinterpretación da denominación de orixe máis antiga de Galicia. Tendo en conta que se trata dun evento onde as adegas ofrecen aos visitantes viños de calidade, de paisaxe e territorio. No concurso poderán participar deseñadores e artistas profesionais de calquera nacionalidade, podendo presentar cada un deles unha única obra que terá que ser inédita. A data de recepción dos proxectos estenderase ata o 22 de xaneiro de 2026. Con todas as obras presentadas, farase unha preselección polo público nunha exposición na Casa da Cultura de Ribadavia, na que poderá votar dende o 29 de xaneiro ata o 8 de febreiro. Desta quenda sairá unha mostra de 20 obras para a final. A selección do gañador do concurso farase na segunda e terceira semana de febreiro cun xurado experto formado por profesionais do deseño e artes, momento no que se fará pública a imaxe e o seu creador.